Bos días. Benvidas e benvidos a Derivas, un obradoiro de fotografía no que navegaremos polos nosos océanos interiores. Pero, para empezar, que son as derivas? Pois, bueno, a Wikipedia dinos que a deriva é a distancia que percorre un barco por efecto da corrente. É dicir, polo desprazamento da masa de auga na que se atopa. Iniciamos unha viaxe, pero, ao contrario do que sería habitual, soltemos amarras e deixámonos levar. Derivas é tamén unha exposición situada actualmente no Museo Provincial de Lugo a que se pode acceder a través dunha visita virtual cuxa ligazón deixaremos anotada debaixo deste vídeo. Vou mostrar un momento a páxina donde podemos vela. É unha visita virtual na cal nos podemos desplazar e podemos ir vendo, pois, se non igual a estar ali, pois dunha forma moi similar. Usaremos esta exposición, este traballo fotográfico tamén, para ilustrar pois algúns dos puntos deste obradoiro. Para preguntas estaremos pendentes agora a través do Facebook e para cousas máis concretas como temas de, bueno, pois para proxectos ou para temas máis técnicos, podedes enviarnos un mensaxe directa a través do Facebook. Durante 8 sesións imos ver e falar sobre fotografía e tamén sobre poesía. E incluso teremos tamén artistas invitados. A nosa proposta é que, semana a semana, vaiades elaborando un proxecto fotográfico, polo que podedes usar, como vos dicía, a mensaxería por privado do Facebook. Neste caso, a primeira entrega, o primeiro que vos propoño, non se trata de facer ninguna fotografía, senón de escoller un tema de traballo. Un tema de traballo e ideas para desenvolvelo. Eu poñería como único requisito que sexa algo que teña unha carga emocional, que vos conmova. E a continuación, pois contovos un pouco pois o meu traxecto no mundo da fotografía. Bueno, eu creo que sempre pois tuve unha certa inquietude, non, por expresarme. De alguma forma, pois fixen intentos a través da música, a través da escritura, pero, bueno, non chegou a callar ningún deses intentos. Foi, digamos, o punto de partida o ano 2000, coa aparición das primeiras máquinas digitais, no que comprei unha máquina, unha cámara de fotos digital, e iniciei pois unha exploración visual do mundo a través do visor. Dunha forma pois bastante sistemática, e a min esta etapa recórdame un pouco o comentario que cando explica pois David Jiménez, un fotógrafo moi coñecido que incluso foi Premio Nacional de Fotografía, cando acabara a carreira comentaba que dedicou pois un ano ou máis incluso a facer fotografía, a disparar prácticamente como única actividade, digamos. Con unha intención moi clara que era a de atopar unha linguaxe propia que lle permitise pois expresarse. Bueno, a ver, isto a min gustame matizalo, non? Porque, bueno, no mundo da creación, no mundo da arte, pois a veces parece que se está buscando o ser diferente ou facer un traballo distinto como fin. Eu penso que realmente ese é un resultado. É un resultado porque realmente todos e todas somos distintos. Entón, iso é, digamos, o resultado que chegamos despois de facer, pois, dar unha serie determinada de pasos. Entón, o reto está en sacar fora o que levamos dentro e o que nos fai distintos.
E iso, pois, unha das formas de conseguilo é pois, acadar as destrezas técnicas que nos permitan expresarnos de forma espontánea. Bueno, destrezas técnicas, pois estou me referindo pois, ao manexo da cámara, ao manexo da luz, a capacidade de expresar cousas fotografando os elementos que vemos no mundo. Eu non sei, poñer un exemplo, por exemplo, pois da mesma forma que pois, cando aprendemos a conducir, pois parece que a atención non é capaz de prestar, de darse conta de a cantidade de movimentos e de accións que temos que levar, non? Cando aprendemos a conducir. En cambio, cando xa sabemos, os actos son automáticos, son mecánicos, non temos que pensar que agora teño que mover esta mão ou este pé. Pois é algo similar. Eu creo que é un exemplo que pode valer e que nos permite pois, facilitar a expresión daquilo que levamos dentro. A miña formación é fundamentalmente autodidacta e, bueno, teño que dicir que, claro, autodidacta sempre é moi importante contar coa axuda de persoas que coñecen o medio e que saiban orientar. Neste caso, pois, tuve moita sorte, porque eu en todo momento tiven persoas que me axudaron digamos, a transmitirme a visión da arte contemporánea e da fotografía como non só fotografía, sino como algo moito máis. Na miña primeira etapa, pois, contei coa axuda dun amigo meu, artista plástico, que se chama Ernesto González Torterolo, que é artista de raíz, e que, aparte do instinto, pois, conta cunha amplísima formación en arte contemporáneo. Neses momentos de práctica, de estudio, a miña obsesión, a miña preocupación era compoñer. E compoñer, pois, algo así, é moi fácil de comparar con música. Pois, na música hai unha partitura, poñemos unhas notas en determinados sitios desa partitura. En función de onde poñemos os puntiños negros, pois así son as notas. Pois na fotografía é algo moi similar. Temos que ter a habilidade de colocar os obxectos e os elementos e aquilo que queremos retratar pois dunha forma, a mellor non chamarlle armónica, porque, bueno, non sempre a composición é armónica, nin ten por que selo, nin houve a composición tampouco ten por que ser armónica, é algo tremendamente flexible, non? Pero, bueno, dentro dun estilo sí que hai un certo equilibrio a forma de compoñer as imaxes, onde se coloca cada obxecto e onde se colocan as sombras e as luces. E do mesmo xeito tamén, seguindo coa comparación coa música, pois as imaxes a veces tamén necesitan afinarse. Igual que pois, bueno, as cordas dunha guitarra pois teñen que ter unha certa tensión para dar unha nota que teñen que dar, pois a veces as imaxes tamén, para que queden ben compostas, pois a veces precisan dun afinado. Necesitan pois pasar polo taller para que den aquela nota que queiran dar. Isto foi algo que vivín e que, bueno, pois pasou nun primeiro plano cando nun obradoiro que fixen de fotografía no 2004 en Salamanca con Daniel Morzinski. E, bueno, ese foi un punto de inflexión que me permitiu pois, seguir avanzando nos aspectos compositivos, nos aspectos puramente compositivos da imaxe. Aspectos compositivos que, a ver, simplificando moito, pois podemos dicir que son pois nos planos dunha fotografía, pois arriba, abaixo, a esquerda, a dereita, e despois hai un plano que para min é o máis importante, que veremos que é un plano co que xogo moito e que para min me dá o punto de toque nas fotografías, que é adiante e atrás. É dicir, as fotografías non son tridimensionais, aunque, bueno, existen as imaxes tridimensionais, pero na que a fotografía a tridimensionalidade consíguese pois, coa profundidade de campo, é dicir, decidindo que obxectos ou que elementos da fotografía están nítidos
e que elementos da fotografía están borrosos ou desenfocados. En relación á formación, é algo que comentarei e repetirei moitas veces. Creo que é fundamental ter unha noción do que é a arte contemporánea, cal é a intencionalidade da arte contemporánea. Que quero dicir? Sempre é máis enriquecedor cando vemos, referíndome a calquera disciplina creativa, cando que vemos nos día aberta a posibilidade a que nosotros creemos a nosa propia historia e que non se peche, a unha única interpretación. Incluso para unha mesma persoa, que teña posibilidades distintas de suxerir. Outro punto tamén que eu creo que é moi importante en relación á fotografía dentro da arte contemporánea é cal é a nosa intención. Cal é a nosa intención cando amosamos un traballo ou unha fotografía nosa. Porque non deixa de ser un feito comunicativo. A decisión ou contestación que fagamos nós a esa pregunta de que queremos comunicar, como queremos comunicalo e que impacto, cal é o impacto que buscamos nas persoas que van ver o noso traballo, é fundamental. Aí podemos pensar, queremos provocar unha sensación agradable, estética, queremos que o noso discurso fotográfico impacte, queremos que as nosas imaxes emocionalmente conmovan a persoa que a está vendo, queremos que esa persoa se quede cunha pegada fonda do que está vendo. Son preguntas importantes cando nosotros nos temos que plantexar e reflexionar sobre un proxecto ou que é o que queremos contar con un proxecto. Para min a carga emocional que pretendemos transmitir é importantísima, super importante. A parte deso, de abrir lecturas, de abrir discursos co traballo creativo, hai outra variable que tamén me parece fundamental, que é o uso de outras disciplinas no que é no mundo da arte. Concretamente, refírome a tres ámbitos que, de alguna forma, nuns con máis intensidade que outra, me interesa e traballo sobre eles. No primeiro caso, referíndome ao que é a pintura. A pintura, ten unhas connotacións distintas e a fotografía pode ser pictórica, no sentido en que nos leve a unha visión, a un reflexo non preciso, non exacto daquilo que estamos fotografando. Entón, en canto a conseguir expresarnos, porque o noso mensaxe así o require, cunha estética pictórica, é dicir, que as nosas imaxes evoquen un lenzo pintado, é algo que falaremos máis adiante con un pouco máis de detalle, pero gústame comentar que ese camiño de expresión pódese conseguir a través de obxetos ou pódese conseguir a través da edición da imaxe. Por poñer un exemplo, hoxe en día na rede hai un montón de formas de conseguir recursos neste sentido. Por poñer un exemplo, temos algo que se utiliza con bastante frecuencia, que é algo moi coñecido, que son pezas de cristal, de vidro, neste caso é un prisma triangular, que, ubicando sobre o obxectivo, conseguimos unha serie de difraccións, reflexións, que nos permiten xogar con efectos. Outra cousa que eu utilizo a veces para conseguir esa capacidade evocadora ou esa visión pictórica, outra cousa que podemos facer é construirnos nós mesmos un obxectivo con un fol,
Tamén na rede hai planos para facelo cunha cartulina. É tan fácil como construir un fol, pegarlle pola parte de diante unha lente de plástico duns prismáticos de xoguete e pola outra parte utilizar a tapa que cubre onde vai o obxectivo na cámara, nunha cámara de obxectivos intercambiables, pois coller a tapa, unha tapa que encaixe na bayoneta, e facerlle un furado para acoplala ao fol. Entón, pois, bueno, desa forma, temos outro recurso que nos permite conseguir efectos coa imaxe. Outro recurso tamén a maiores que hai é o uso de visores de outras cámaras. Neste caso, trátase dunha cámara compacta e o que podemos facer é acoplarlle o visor dunha cámara de película. Esta é unha cámara ten moitísimos anos, levaban o que é o tamaño do negativo era a metade dun negativo de 35 milímetros. Entón, consiste en acoplar o visor, é dicir, por onde vemos nós para disparar, ao obxectivo de outra cámara. Entón, que obtemos con eso? Pois obtemos imaxes distorsionadas con efectos que a veces resultan moi interesantes. Vou a usar unhas imaxes feitas con esta técnica para facernos unha idea de que resultados se poden conseguir, non? Vale. Bueno, pois aquí na búsqueda, a ver, a finalidade é atopar unha imaxe distorsionada que nos axude a expresar ideas. Aquí temos un exemplo. Os colores están forzados, eso sí, eso é a posteriori. Pero, bueno, podemos ver que que hai un forte viñeteo, é dicir, os bordes están moi oscurecidos. Unha superposición de imaxes, neste caso é debido a que se trataba dunha luna moi grande. Aquí sí que se ve plenamente o efecto de disparar a través dun visor de outra cámara. Bueno, podemos percibir que se trata dun ceo, incluso vemos a zona de onde salen os raios do sol, e aquí é máis fácil incluso de ver o efecto. É un efecto de bruma, de viñeteo, de distorsión das cores. Este é outro exemplo tamén, na búsqueda dun efecto máis pictórico. Aquí sí que se ve máis claro, non? Como hai unha distorsión máis grande. A distorsión tamén no que son os negros, os rebordes, na descomposición do que son os colores da luz. Os contraluces, outro recurso moi interesante. Vemos como, bueno, a pesar de ser unha visión de contraluz, a pola dun piñeiro, un sol que atravesa en parte esa pola dun piñeiro, vemos que non é exactamente tampouco un desenfoque, ten algo, un pouco como os Polaroid, non? Os Polaroid teñen unha estética moi particular, podes imitar, pero é moi difícil chegar a un resultado similar. Este é outro igual, sacado con a mesma técnica. Aquí quizáis se aprecia menos o viñeteo porque leva, bueno, está máis recortado, pero podes apreciar igual as aberracións cromáticas.
neste caso, pois, casi por sí mismo, pois o plano do fondo, non? Este muro casi non necesitaría realzado, pero, bueno, de todas formas, pois dalle un punto de misterio. Isto é unha foto tomada en movimento, desde do asento do acompañante dun coche. Bueno, este efecto tan movido, pois débese, claro, que ao disparar a través de un visor de outra cámara, pois chega pouca luz. E ao chegar pouca luz, pois a cámara o que fai é pois, manter máis tempo aberto que o diafragma. E desa forma, pois queda un resultado pois máis movido. Tamén, desde un coche en movimento, que nos permite é xogar con abstraccións, con planos. Tamén se aprece que ten moito ruído, pero, bueno, a imaxe de movimento é clara, unha imaxe moi esquemática. O ruído é outro recurso tamén moi interesante. Tamén falaremos deso con máis detalle. Todo aquilo que nos alonxa do que é a nosa visión habitual, non? No noso estar no mundo, pois de alguma forma transpórtanos a outros. Crea unha distancia, e esa distancia non ten por que supoñer unha separación, senón que a veces incluso nos achega. Nos achega ao que nos quere comunicar a imaxe. Outra no mesmo sentido. Esta pois sacada de noite, bueno, pois, a trepidación é evidente, pero xoga tamén co efecto da luz e da oscuridade. Aquí estamos no mesmo caso, que pasa que, bueno, aquí é o reflexo nunha ventá dun edificio. Os colores están saturados, pero é un postprocesado, están saturados a posteriori. Concretamente con esta cámara, sí que é certo que satura máis as cores, pero non tanto. Isto está reforzado despois. Bueno, pois desde o 2000 hasta o 2007, pois é unha fase de aprendizaxe. É unha fase de aprendizaxe na que, pois, digamos que non foi propicia para realizar pois, o que sería un proxecto ou un grupo de imaxes que pretenda ter un discurso propio. Foi no 2007 cando, dunha forma totalmente espontánea, é dicir, non foi algo que tuvera que tomar unha decisión, sino que saliu dunha forma totalmente natural, pois saliu o meu primeiro proxecto que chamei O Perímetro da Leira. Para min ten un gran valor emocional ese traballo, porque foi un punto de partida, a parte que veremos agora imaxes dese traballo, ten unha fonda carga emocional. Foi un traballo que realicei na miña aldea, en Couveira, unha parroquia de Mondoñedo, onde tiñan casa meus avós. E foi un sitio que, a parte do fotográfico, a min tuvo unha fonda pegada, que vivín ali un tempo, non moito, pero vin de cativo un tempo ali, e ese tempo que vivín foi unha vida realmente nunha aldea, unha vida donde hoxe xa é difícil poder levar esa vida. Era, pois, estar na realidade máis auténtica, nunha forma directa de estar en contacto coa natureza. É vivir
respirar e comer estando cerca do que é o sustrato máis básico que nos vincula co corpo que habitamos, non? O noso corpo de mamífero, o que nos vincula ao que somos. Feitos concretos como pues, apañar as patacas, ir ao monte por molido, ver como se acaba un esterco da corte, presenciar a matanza do porco, non? Todo o proceso, pues recordar pues, as partidas de brisca na casa, a 6, en noites frías, ir a lindar as vacas, toda esa serie de vivencias deixaron unha marca que se nota no traballo que faigo de fotografía, porque hai elementos como o rural, non? A memoria, a natureza, a integración desta última con elementos fabricados polo home, que aínda hoxe pues, siguen sendo piares que articulan o meu traballo. Vamos ver agora pois, unhas imaxes dese traballo. Pola contra, o que vos mostraba agora, que eran pois, imaxes sacadas con esa técnica, non? de distornar, de buscar unha evocación a través do disparo dun visor desa cámara. Neste caso, son imaxes directamente da cámara, dunha cámara que vos vou mostrar agora. Esta foi a primeira e última cámara reflex digital que sacou Konica Minolta, e a continuación, bueno, ao pouco tempo, ano pico 2, pois Sony comprou a división de cámaras de Konica Minolta. Fago este comentario porque vindo de sacar imaxes tiradas a través do visor de outra cámara, pois sacar unha imaxe dunha cámara sin ningún tipo de procesado, pois, bueno, é outro recurso tamén que podemos utilizar. A particularidade desta cámara é que, digamos, a calidez, a textura, as fluidez das imaxes que saca, prácticamente fan innecesario calquera tipo de procesado. Vamos ver agora unha serie de imaxes dese traballo do 2007. Vale. Esta sería a primeira imaxe. Primeiro vou facer pois, unha pequena descripción da imaxe, pensando tamén pois, bueno, nas persoas que nos están vendo e que ao mellor non ve a imaxe ben ou non poden vela, non? Entón, para poder facerse unha idea, pois, bueno, este é un plano no que vemos, hai unha luz moi apagada, é como se fora un amencer. Na parte esquerda da imaxe vemos a esquina dunha casa, basicamente pedra, non se lle ven ventás, e vese pois, un lousado, tamén o lousado da casa. Un pouco máis á dereita vemos de fondo vemos como un monte, e decupando prácticamente a segunda metade da imaxe, pois vemos parte da fachada dunha casa, no cal se distingue na parte de arriba unha ventá pintada de verde, pechada, pero que ten unha contra entreaberta, e debaixo, pois a entrada pois, a unha corte. Tamén a folla da esquerda está pechada, e a folla da dereita, desa entrada na parte inferior, pois está aberta e vese unha bombilla encendida. Esta imaxe interesoume, sobre todo, chamoume a atención, recordo perfectamente cando o tomei,
chamoume a atención sobre todo pois, ver esa bombilla aí, sola, no medio dese plano, e esas ausencias, porque realmente non se ve a ninguén. Arriba, esa contra medio aberta, que tampouco realmente non sabemos se hai alguén mirando a través da ventá, no fondo. Ese punto de misterio foi o que me pareceu interesante. Bueno, creo que neste caso trátase dunha imaxe dunha parede interior. Na parte esquerda vemos colgando unha bombilla. Un pouco máis á dereita, pois vemos o típico reloj de comedor, de cociña, colgado tamén dun cordón. E un pouco máis abaixo dese reloxo de parede, vemos a parte de arriba dun calendario. Unha visión, pois, bueno, eu creo que todos, dunha forma ou outra, temos no noso imaginario unha visión de cociña de aldea, pois con eses tres elementos. Aquí quizáis o xogo seña a interacción entre eles. A bombilla pois, está difuminada, está desenfocada, e o reloxo e máis o calendario, pois, bueno, marcándonos os tempos. Aquí xa hai un elemento humano. Adivíñase, bueno, tamén estamos vendo unha ventá a contraluz, adivíñase que é un fregadeiro. Na parte inferior esquerda vemos pois, uns tenedores, uns coitelos, un caldeiro de color azul de plástico, e de espaldas a nós e diante da ventá pois hai bueno, unha persoa que é meu avó, que está de espaldas e que está facendo algo no fregadeiro. Aquí realmente, pois, bueno, o que nos preguntamos é pois, que estará facendo, que estará pensando. Nesta imaxe, pois, o que estamos vendo é unha parede desenfocada, borrosa, unha mesa tamén, que cunhos bordes que apenas se perciben, e na esquina inferior dereita, solitaria, encima dun froiteiro vello, unha laranxa pois, non unha laranxa inmaculada, senón unha laranxa con marcas, cunhos brillos. Quizás nos esteña falando tamén da súa idade. Nesta outra imaxe, que neste caso estamos vendo unha imaxe vertical, ao fondo, desenfocada, vemos unha ventá que está aberta. Bueno, realmente o que está aberto é a contra, a ventá está pechada, está entrando luz, é un contraluz. E o que estamos vendo no primeiro plano é a parte esquerda dunha camisa de manga corta. Parece que a historia que nos está contando pois é a vida dunha persoa que vive soa. Bueno, neste caso esta non nos sirve agora, ten pouca resolución. Sí. Bueno, hai algúns imaxes máis, pero estas non teñen suficiente resolución. Pero bueno, esas eran as imaxes, digamos, máis representativas dese traballo. Vale, seguimos.
Entón, bueno, isto foi un pouco a xeito de introducción. Entón, como imos estruturar o que vamos ver a partir de agora? Bueno, pois recomendamos coller lápiz e papel e ir anotando cousas que pensamos que nos poden ser interesantes. Podemos empezar cunha reflexión en relación á fotografía e á tarefa ou ao proxecto que vos propuxen antes, que é o que inicia o feito fotográfico, que é o que inicia a miña necesidade de expresarme a través dunha imaxe. Aquelo que vemos que nos parece interesante, que estéticamente nos gusta, ou primeiro pensamos que é o que queremos expresar e despois buscamos fora que é o que nos permite expresar esa idea. É dicir, facemos de cámara ou facemos de fotógrafo. Reflexamos o mundo tal como o vemos ou buscamos nese mundo aqueles elementos que queremos utilizar para expresarnos. Entón, aí está, digamos, o que é o traballo de facer coincidir aquilo que nosotros sentimos ou temos necesidade de expresar co que realmente sacamos fora, coas nosas imaxes, ao final. Entón, pois ese é o camiño que é un camiño moi interesante que nos permite entendernos mellor, coñecernos e buscar aqueles automatismos, aquela forma de conseguir resultados de forma espontánea, non? Sin ter que estar pensando en cada momento os pasos que teño que dar para conseguir determinado efecto. Entón, as sesións do Obradoiro vanse, sobre todo, estruturar en dous bloques. O primeiro bloque vai ser o que aí é onde vamos ter que facer unha reflexión sobre o que acabo de comentar, non? Facer unha indagación, facer unha reflexión e pensar que é o que nos interesa. Realmente que é o que nos interesa. E a través de diversas ideas e a través de distintas técnicas ir pulindo e ir depurando o mensaxe que queremos transmitir. Unha vez que teñamos eso claro, o seguinte paso é pensar en como queremos sacar eso para fora. Que técnica vamos a utilizar? Que cámara vamos a utilizar? Se vamos a disparar e vamos a asumir o reto de utilizar imaxes tal cual salen da cámara sen ningún tipo de edición. Se vamos a utilizar pois, o visor de outra cámara para conseguir determinados efectos. Se vamos a editar as imaxes nun editor de imaxes. Entón, ese tipo de decisións verámolas no segundo bloque. Entón, bueno, pois nada, para finalizar, anímovos a que me enviades ideas, sobre todo ideas, cousas que vos interesen e que podan dar pé a un traballo de fotografía, a un proxecto. Un proxecto a medida de cada un. Un proxecto non ten por que ser un número enorme de imaxes, non ten por que ser unha imaxe, realmente ten que ser algo que co que un se sinta cómodo, co que un se sinta contento e que ninguén se force a conseguir determinado resultado, porque iso é algo que podemos ir elaborando durante todas as sesións. Podedes enviálo, como vos dicía antes, a través do privado do Facebook, e, bueno, pois iremos vendo e iremos construindo pouco a pouco un discurso, unha forma de comunicarnos e unha forma de enriquecer a mirada dos demais. Porque realmente o valioso, ao final, é que como todos somos distintos e distintas, enriquecemos aos demais coa nosa forma de ver. Permitimos que descubrir o mundo de outra forma a outras persoas.
Entón, bueno, pois ese é o reto. Iso é o reto e estou a vosa disposición para falar de fotografía, para falar de ideas, para falar de como expresarnos a través dela. Volveremos a vernos o próximo sábado á mesma hora e empezaremos xa pois, o que sería o bloque, o primeiro bloque que é o que, referido sobre todo ao que é a expresión creativa. Agardámosvos hasta entón. Boas fotos.